Ás 12 da noite, xa lle do contábamos, botaba a andar oficialmente a campaña electoral para as eleccións autonómicas en Andalucía e Asturias. A última enquisa do CIS, que se publicou precisamente onte, indicaba que o Partido Popular achegaría esa maioría absoluta en Andalucía cun descenso significativo, neste caso, de escanos pro PSOE. Mentras en Asturias, o partido máis votado sería precisamente o PSOE, e foro Asturias, o partido de Francisco Álvarez Cascos perdería ata 6 escanos. Con este asunto, imos abrir o faladoiro político de hoxe. Para iso temos con nós a Xosé Luis Méndez Romeu, do PSDG, moi bons días. Hola, bons días. Ana Pontón, do BNG, moi bons días. Bo día. Antonio Rodríguez Miranda, moi bons días. Hola, que tal? Bo día. Quería pedirlles unha primeira valoración sobre esta campaña que, como decía, abriu esta noite. Como pensan que se van a dar os acontecementos que agardan en Asturias e en Andalucía? Bueno, nos, a verdad, vémolo con certa distancia. En todo caso, vexo que hai dúas situacións moi diferentes. Asturias prodúcense unhas eleccións, non, despois de unha situación de desgoberno, que en todo caso chama a atención que Álvarez Cascos siga tendo pois unha intención de voto tan alto, e en Andalucía, bueno, pois era un proceso electoral que xa tocaba neste momento, nunha comunidade autónoma onde leva gobernando o PSOE, creo que durante toda a súa historia, e, bueno, parece lóxico que mesmo despois de moitos problemas, non, vinculados mesmo coa bueno, pues con toda esta problemática dos seres existan posibilidades dun volco electoral, aínda que eu creo que o PSOE sigue tendo unha grande capacidade de aguante en Andalucía. Sen dúbida, en Andalucía a día de hoxe as enquisas indican que hai un empate técnico entre a dereita e a esquerda. Nese sentido, probablemente a campaña electoral vai ser determinante. En cambio, en Asturias existe xa unha coincidencia nas enquisas sobre quen pode gañar as eleccións, pero tamén existe coincidencia en que non vai existir unha maioría absoluta e, polo tanto, que vai existir unha necesidade ou ben de coalición ou ben de gobernos minoritarios, que é algo que xa viña ocurrindo precisamente nesa comunidade. Pois ben, a nosa lectura evidentemente non é moi diferente do que aquí se acaba de expoñer. No caso de Asturias é evidente que houve un presidente que tuvo unha oportunidade que non soubo aproveitala e que nestes momentos donde cualquier país necesita unha estabilidade, un rigor e unha seriedade dun goberno, pois este presidente evidenciou que non foi quen de poder chegar a acordos ca oposición para poder sacar adiante uns orzamentos e non tuvo máis remedio que convocar unhas eleccións. Por lo tanto, eu creo que os asturianos terán que pensar nunha opción que lle dé esa estabilidade que neste momento necesita o país e que seguramente, desde o noso punto de vista, pois lle dará a candidata popular. No caso de Andalucía, pois eu coincido tamén plenamente que Andalucía merece un cambio, merece ese cambio tranquilo e sosegado de un país que leva, pois, bueno, gobernada por o Partido Socialista toda a historia democrática, pero que tamén é evidencia do que poden dar unhas políticas socialistas, con os índices de paro dun 30%, os máis altos de España, 1 millón de parados, e creo que merece a pena de que alguén teña a oportunidade de evidenciar que se pode gobernar de outro xeito. Ben, deixamos Asturias e Andalucía, imos con noso, metemos aquí en Galicia, porque esta semana, en concreto, a conselleira de Facenda, Elena Muñoz, afirmaba que Galicia non vai sufrir máis reduccións do déficit público este ano, porque, segundo dixo, xa fixo os deberes con anterioridade. Di a conselleira que con isto vai evitar que os galegos teñan que sufrir recortes que si están sufrindo outras comunidades. Ana, como ves esta cuestión? Haberá recortes, non haberá? Eu vexo irreal tanto as declaracións da conselleira como irreal que o Partido Popular non vaya a cometer máis recortes. E decimos isto desde o BNG porque hoxe temos uns orzamentos aprobados a finais do ano pasado que son uns orzamentos absolutamente irreais. Os orzamentos que aprobou o señor Núñez Feijóo prevén que neste ano 2012 a economía galega vai a medrar o 1,1%. Este é unha previsión que efectivamente non ten ninguna credibilidade, sobre todo se temos en conta como evolucionou o PIB no último ano, se temos en conta que todos os organismos internacionais están falando de que neste ano 2012 pois vai haber unha recesión. E recesión tamén implica non só que vamos a recibir menos fondos porque hai menos recaudación do Estado, sino que vamos a recibir ter menos capacidade de recaudación en Galiza. Isto é o que non nos explicou a conselleira o pasado nesta semana. Nos parecenos en todo caso que o Partido Popular, que
Núñez Feijóo perdeu unha oportunidade no Consello de Política Fiscal de defender os intereses de Galiza. Nos cremos que os gobernos teñen que efectivamente xestionar ben os seus recursos, que teñen que ter unhas contas que lle permitan dar viabilidade a un país, o que non se pode ter única e exclusivamente unha obsesión polo déficit que está arruinando ao país e que neste momento está lastrando as posibilidades de recuperación económica, porque aínda que, e con isto remato, aínda que parece unha contradición, a obsesión polo déficit está levando a que cada vez teñamos menos ingresos, a que haxa menos actividade, e iso a medio prazo vai a provocar máis déficit. Nos, polo tanto, o que nos parece, primeiro, irreal, que sí que non vayan a existir recortes, e segundo, que con estas políticas de austeridade o único que se vai a provocar é máis crise e máis paro, e creo que Galiza xa está nuns niveis insoportáveis. Creo que a señora conselleira de Facenda tivo un lapsus, expresou realmente un desexo máis que unha realidade. O certo é que o Goberno de España está plantexando un orzamento para 2012 que minora drásticamente as previsións da Xunta de Galicia, está plantexando ademais nese orzamento un conxunto de recortes en prestacións sociais que van a obligar a Xunta de Galicia a revisar tamén o seu orzamento vixente e, polo tanto, aínda que as decisións formalmente non as adopte o Goberno galego, van vir impostas polo Goberno de España. Antonio. Mire, Galicia, evidentemente, todos os galegos sabeno perfectamente que levamos 3 anos facendo unha política de sensatez, mentras outras comunidades autónomas seguían ca política do gasto desmesurado. Aquí en Galicia non se fixo así, e por iso temos un déficit que está por debaixo do resto de todas as comunidades autónomas menos Madrid. E eu creo que é evidente que todas as medidas de axustes que agora teñen que aplicar outras comunidades, como será o caso de Andalucía, como será o caso de Cataluña, como o caso de Castilla-La Mancha, mesmo o caso de Valencia, porque efectivamente hai comunidades que eran mayoritariamente de gobernos socialistas, pero tamén hai algunha comunidade que tiña gobernos populares e que non adoptou este tipo de medidas. Nós, como fixemos os deberes agora neste momento, temos as medidas tomadas para que non se nos, de alguna maneira, obligue novamente a ter que facer novos axustes. Por qué? Porque fai pouco aprobouse unha norma para facer un axuste na administración de 80 millóns de euros. Por certo, os partidos da oposición non lle gustou, ou vamos a conseguir 60 millóns de euros máis de aforro farmacéutico este ano, e con todo eso, pois vamos a impedir novos axustes. Ao contrario, o Goberno galego vai a poñer encima da mesa 250 millóns de euros para pagarlle os seus provedores e para que en 45 días todas as empresas en Galicia poidan cobrar, e no caso do Sergas 60 días, cando hai comunidades que están en máis de 2 anos. Eu creo que eso efectivamente é evidencia clara de que o camiño é o axeitado. Ana escribía, Xosé Luis ríase. A min a verdade hai argumentos que creo que non teñen credibilidade. Decir que había un gasto desmesurado, supoño que o señor Rodríguez Miranda, representante do PP, lle parecía que era moito entón o que se gastaba en sanidade, o que se gastaba en educación, ou o que se gastaba en incentivar a economía productiva, porque aí é onde aplicou o Partido Popular os recortes, e estamos vendo como se as listas de espera se incrementan, estamos vendo como temos 1.500 profesores menos, como se están degradando as condicións de vida das persoas do noso país. E eu creo que é unha irresponsabilidade seguir con estas políticas de austeridade, porque o señor Feijóo, que presume de que un goberno non pode gastar o que non ten, está cadrando as contas públicas precisamente a base de incrementar a débeda, é dicir, está hipotecando o futuro deste país. Fíxense que en 3 anos se triplicou toda a débeda dos gobernos anteriores. E isto que nos quere decir que coas políticas de austeridade estáse poñendo en risco o futuro e a solvencia, porque o que hai que facer non é recortes na economía productiva, non é recortes no desenvolvemento dos servizos públicos. O que ten que facer un goberno é loitar contra o desemprego e activar a economía. E lamentablemente neste terreo o Partido Popular, a Xunta de Galiza, está sendo un lastre á hora de poder recuperar a economía. É sorprendente que o voceiro do Partido Popular defenda que a partires de agora vanse pagar puntualmente as facturas. O certo é que dende agosto do ano pasado estivo pechado o peche de facturas a provedores, que esa situación está asfixiando especialmente as pequenas e medianas empresas que surten a Xunta e os seus organismos de todo tipo de produtos, e que esa situación leva así desde hai moito tempo. Agora fálase do futuro, porque o Goberno de España parece que vai habilitar unha liña especial de financiamento.
A día de hoxe o que nos estamos encontrando en Galicia é cunha situación de restriccións continuadas no gasto público. Si, como di o Goberno, a situación é mellor que noutras comunidades, o Goberno galego tería que estar defendendo unha flexibilización do axuste e atopar recursos para políticas proactivas de emprego. E, sin embargo, non é quen a defender esa posición. Antonio. Miren, Galicia durante todos estos anos estuvo sempre por debaixo da media nos pagos de cualquier comunidade autónoma, sempre por debaixo. E agora, neste momento, precisamente o que se está dicindo é que vai poñer recursos adicionales para baixar e ser máis eficaces incluso no cumprimento dos pagos, para cumplir a lei que obriga a pagar en menos de 45 días, cousa que o resto das comunidades autónomas, a maioría delas, non cumple. Por lo tanto, eu creo que criticar eso non ten sentido. Mire, o que non se pode defender é unha cousa e a contraria. Vostedes, por un lado, dicen que gastamos moito e que nos endeudamos, pero por outro lado, dicen que aplicamos moitos recortes e que teríamos que gastar máis. Eu creo que se teñen que poñer de acordo con vostedes mesmos. Temos unha evidencia clara, temos o resto de comunidades autónomas onde se evidenciou a que levaba esa política de gasto. É o caso de Andalucía que falábamos antes, unha comunidade cunhas directrices de gasto que levaron a 30% de desemprego. En Galicia, cunha política de contención de gasto, evidentemente estamos casi na mitade precisamente do desemprego, co cual iso evidencia que parece que o goberno galego sí vai polo bo camiño e que precisamente por o contención que leva feito estes anos, neste ano que estamos, vamos a poder ter recursos disponibles precisamente para ir mellorando e incrementando as políticas de creación de emprego. Esa é a diferencia. Cando outros teñen que seguir facendo axustes e recortes, nós estamos en boa situación para precisamente aplicar as políticas contrarias de favorecedores de emprego. Creo que un país que ten un récord histórico de parados, máis de 270.000 persoas, que un representante do Partido Popular digo que vamos polo bo camiño, pois pareceme realmente descoñecer cal é a situación que hoxe vive o noso país. Vostede e o Partido Popular escóndese detrás de unha afirmación que é falsa, porque vostede sabe que desde que goberna o Partido Popular o que se fixo en Galiza foi destruir emprego ao doble, a un ritmo que 2 veces superior ao que se estaba destruindo no conxunto do Estado. E isto ten que ver coas políticas de austeridade, porque nós o que decimos é que efectivamente o que hai que facer é incentivar a economía, e o que está facendo o señor Núñez Feijóo é retraendo capacidade de gasto e, polo tanto, limitando o papel que teñen as administracións públicas á hora de poder superar a crise. O señor Núñez Feijóo aceptou un sistema de financiamento que nos discrimina claramente e que non nos dá capacidade para poder financiar os nosos recursos. Non porque aquí non se recaude o suficiente como para poder manter a sanidade, a educación ou a lei da dependencia, sino porque o sistema de financiamento que aprobou o Partido Popular é un sistema de financiamento que beneficia a Cataluña, que beneficia a Madrid, pero que nos perxudica a nós. E hoxe non ten capacidade para seguir defendendo os intereses deste país, porque aquí non hai que aplicar máis recortes, aquí o que hai que facer é realmente poñer os recursos públicos non ao servizo dos bancos, sino ao servizo da economía productiva. Cando o Partido Popular fala de austeridade, habería que preguntarse si ceder a construcción dun hospital en Vigo a unha empresa privada a que haberá que pagar durante 40 anos é un bo exemplo da administración. Creo que baixo esa verba da austeridade se están misturando asuntos moi distintos. O recurto dos servizos públicos, especialmente grave para as persoas que teñen máis necesidade das prestacións sociais, se está engadindo tamén aí a minoración do investimento e, sobre todo, o gasto dirixido directamente á creación de emprego que non existe no orzamento actual. Esa é a realidade das cifras de 2012 e agora o señor Montoro anuncia un nuevo recorte que afectará inevitablemente as contas galegas para este ano. Antonio. Miren, cando aquí en Galicia había outro goberno, o goberno que respaldaban o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, si tiñan 150 euros para gastar, deses 150, 74, máis menos, dedicábanos precisamente a educación, a sanidade, a servicios sociales. Donde vostedes tiñan 150 euros, nós agora temos 100. E desos 100, dedicamos non 74, sino 76 precisamente a gasto social. Esa é a diferencia. Dígame vostede quen fai un maior esforzo e quen se preocupa máis por o manteñemento dos servicios públicos. Evidentemente, vostedes contaron con moitísimos máis recursos e, sin embargo, destinaban un porcentaxe bastante inferior a sanidade, educación e servicios sociais. Precisamente, esta é outra forma de facer política. Pois sí, é certo. Pero, mire, a realidade é a que é. Galicia
propuxo unha forma de facer política. E agora, a nivel de financiamento autonómico, que vostede tamén citaba, hai que decir que Galicia propuxo que as comunidades autónomas que están cumplindo agora deben ter unha repercusión positiva. Galicia denunciou que o sistema de financiamento autonómico non era xusto. E xa se creou un grupo de traballo onde está precisamente Galicia para revisar e correxir aqueles problemas que nos perxudicaban especialmente a Galicia. Mire, en 2 meses ou 2 meses e medio de goberno do señor Rajoy tomáronse máis decisións en prol de Galicia que en 2 etapas consecutivas en 2 mandatos do goberno Zapatero. Pois mire, vamos a contar con 400 millóns de euros máis que non contábamos. Sabe por qué? Porque nos van a adiantar 200 do ano 2010, que era liquidación positiva e que o goberno Zapatero nos negaba, en vez de ter que devolver a deuda dos 2.500 millóns de euros en 5 anos, vamos a poder devolver en 10 anos, cousa que o goberno Zapatero nos negaba e que Galicia liderou esa proposta a nivel nacional. Esa é a diferencia. Antonio, Ana, Xosé Luís, temos que deixalo por aquí. Tiñamos tamén en axenda tratar a Operación Campeón, esa apertura de sumario, pero como son 30.000 folios, seguramente teremos nas vindeiras semanas tempo para falar delas. Moitas gracias aos tres por estar neste faladoiro. Bo día. Bo día. Bo día.